Despois de 2 anos de parón por motivo da pandemia, regresan a Vilagarcía os Xogos Olímpicos máis agardados, os Special Olympic, un campeonato no que non se compite por ser o mellor do mundo, senón por crear unha xornada na que a través de diferentes disciplinas deportivas as persoas con discapacidade poidan desenvolver e mellorar as súas destrezas. Nós temos o deporte como un instrumento rehabilitador, un instrumento de alguna forma que sirva para recuperar as habilidades ou mantelas, en moitos casos, as habilidades das persoas con discapacidade intelectual. Non é unha actividade competitiva. Nós non somos, queremos ser, con os nosos fillos sean mellor da modalidade ou modalidade do mundo da discapacidade, senón que a través do deporte hai que crear un estímulo, hai que tomar unha superación e, sobre todo, outro dos factores importantes é a convivencia. Esa convivencia créase a través das máis de 30 asociacións que participan, o que supón preto de 200 deportistas. Os usuarios participan en numerosas disciplinas deportivas como o tenis de mesa, o bádminton ou probas de destreza individual, pero tamén en competicións adaptadas segundo a discapacidade de cada participante. Este ano a novidade é a inclusión dunha nova categoría como son os xogos autóctonos, nos que destaca a chave. A chave, podemos decir que está registrado e está todo o mundo hai unha total unanimidade en decir que o deporte tradicional galego que nos queda aí. Os demais podemos estar aos polos, pero hai campeonatos de España, é dicir, incluso a billarda, hai campeonato de Europa de billarda. O torneo celebrará este ano a súa 28ª edición. A súa celebración é posible grazas ao traballo da asociación con eles e á colaboración de administracións como a Xunta e o Concello. É unha presentación con moita carga sentimental do que supón ese esforzo, ese traballo día a día que estades a facer en pro destes rapaces e estas rapazas que teñen moitísimas virtudes e que nos dan todos os días un exemplo de superación. Este é un dos eventos pois que chega ao corazón de todos os que o presentamos e podemos disfrutar e velo. Xa van 28 edicións, que isto xa empeza a ser unhas olimpiadas, unhas mini olimpiadas máis que consolidadas. O torneo celebrarase en Fesdega o sábado 4 de marzo. A inauguración terá lugar ás 10:45 horas da mañá e a competición comezará ás 12 do mediodía.